Entre gaitas e pandeiretas senta aínda mellor voltar a casa e que tiveron que pasar máis de 11 meses para que o noso equipo xogara de novo neste estadio, no Couto, no lugar no que sí podemos dicir que xogamos de local. O ambiente na previa está a ser apabullante, a xente non vai fallar, o céspede loce como un tapete e os xogadores saben que hoxe é unha data marcada en vermello no calendario. A mística non faltará, pero o fútbol debe ser igual ou incluso máis importante. Tras a victoria na Grela recibimos a un Betanzos que quere afastarse do descenso, mentres que nós necesitamos unha vitoria para meter a cabeza de cheo nos postos de playoff. Veremos que nos depara este especial partido entre Unión Deportiva Ourense e Betanzos Clube de Fútbol.
Zapatea. En su lugar con número 6, Cristian. E deste xeito é como chegamos ao final do partido, un partido máis que especial porque a nosa volta a este estadio, o estadio do Couto, a nosa casa que, bueno, prácticamente un ano estuvemos lonxe dela. É certo que quizáis o resultado, este 0-0, non acabou de ser o que esperábamos pola festa que se montou hoxe no graderío, pero é o comezo, xa non só desta volta a casa, sino o comezo da era Borja Fernández no banquiño. E a partir de agora queda remar igual que fixo a afición o Brensanista no día de hoxe. De momento este puntiño ao remate do noso partido, non sabemos como vai acabar a xornada, pero de momento, como decimos, estamos en postos de playoff, igual que prácticamente de playoff foi o ambiente que vivimos hoxe neste estadio do Couto. Nada máis, esperamos que nos acompañedes como fixestedes no día de hoxe nesta nova era, neste regreso a casa. Os resultados chegarán e hai que estar co equipo neste treito final de tempada no que se vai decidir todo. Nada máis, o dito, esperemos que vos gustar este vídeo a partir de agora no Couto e vémonos na próxima. Chao!